A ver, hola, que tal? Encantada de estar aquí con todos vos. Bueno, vamos a ver, para o mundo sindical, digamos, vale, aquí na Coruña temos fortuna. Temos fortuna porque se conserva bastante documentación, incompleta, por suposto, pero, bueno, non hai queixa, sobre todo comparando con outras localidades, no fondo do Goberno Civil. É dicir, había, durante todo o século XIX, había que solicitar, por exemplo, para unha reunión, había que solicitar un permiso e a autoridade, o gobernador civil, enviaba un inspector que tiña que logo dar unha crónica, tiña que facer unha información, non? Entón, se conservan moitas desas informacións que dan, claro, moitísimas pistas de os temas que se trataron, a periodicidade con que se reuniron, ou se simplemente se reuniron, non? Entón, en ese sentido, logo hai un libro, bueno, varios tomos, no que figura a fundación das distintas sociedades obreiras, en fin, con todo ese tecido. Logo, cando se facía, por exemplo, un acto, un mitin, tal, a prensa, dependendo da época e dependendo da prensa, tamén dependendo dos propios redactores dese periódico, ¿no? Pero a partir, por exemplo, da Voz de Galicia, del Ideal Gallego, del Telegrama, anteriormente, pois, se hai sorte, tamén o periodista dá unha crónica, o cal vas tirando os datos, non? E, en algúns casos, incluso se conserva algunha documentación do propio sindicato. Eso xa é máis difícil. Entón, fondos de arquivo, fondos de prensa, en algún caso, de alguna gran empresa, tamén se conserva algún fondo, por exemplo, de la artística, se conserva algo, da fábrica de tabacos, da fábrica de misteiras, pouquísimo, hai un libro moi bonito, pero é un libro de fotos, realmente. Entón, bueno, son puzzles que tens que ir construindo e tratando de encaixar, e se pasa algo, digamos así, como moi destacado, incluso prensa nacional, non? Dependendo do tipo de problema que xurda, se é unha reunión habitual, non, pero se é un motín, ou se é en fin, un acto así máis chamativo, pois dependen de algúns periódicos máis sensibles, pois tamén facían crónicas, non? Entón, así, a base de moito retallo, vas construindo algo. O que é dificilísimo localizar nomes propios. Eso xa, os nomes propios xa é casi imposible. Porque para que unha muller suba a un estrado en un mitin, hai que esperar os inicios dos anos 20. Entón, que nomes poden aparecer? Bueno, por exemplo, a mellor aquelas especies de pre-sindicatos, que eran as organizacións que se chamaban así como para fondos de pensión, sí, exactamente. Entón, aí sí que poden aparecer os nomes das que formaban a xunta directiva, non? E entón, a través deses nomes, a veces podes tirar un pouquinho do fío, incluso podes complementar as veces cos padróns municipais. Entón, podes saber con quen estaba casado, se tiña fillos, onde vivía. En fin, podes facer un retallo. Eu recordo, por exemplo, que me empeñara en saber se realmente un dato que dan, seguramente que o coñecedes, ese motín ludista de 1857 da fábrica de tabacos, decía aquelas 4.000 mulleres, 4.000, o sea, como unha cifra fantástica, non? E serían 4.000, cantas eran? Porque, bueno, era complicado saber. Entón, a través dos padróns municipais fun anotando do ano 82, que é o ano que Emilia Pardo Bazán está na fábrica tomando notas, digamos, cantas cigarreiras estaban, digamos, nos padróns, non? Bueno, saían 2.800 e pico, o sea que tampouco estaba mal, tampouco a cifra. É dicir que hai moitos puntos onde se te pode ocurrir e, de repente, ao mellor, un fondo dun arquivo que non estaba catalogado tamén te pode dar unha pistas, non? É que iso é unha das cuestións, non? Estamos falando das dificultades específicas para investigar as mulleres obreiras que nos relacionan tamén con... Pero non son obreiras, as burguesas tamén, as burguesas cuesta un montón pilladas, porque primeiro que eran mulleres de, non? Entón, para que un personaje como, non sei, María Barbeito ou Mercedes Cella, que fixe unha biografía sobre ela, non? Podas reconstruir, cuesta muchísimo, non? Sí, pero claro, estes colectivos traballadores aínda muitísimo peor, claro. Pois, recollendo un poquinho esa idea das dificultades, tamén hai dificultades, ou tiveron moitas dificultades específicas das mulleres obreiras,
Nesa transición que se dá no século XIX entre as economías campesiñas e as economías urbanas, ese sometemento que tiveron que vivir as mulleres, o sometemento social, o sometemento cultural, xurídico, pero cando chegan ás cidades empezan a traballar tamén laboral e salarial. Hai historiadoras que teñen falado do carácter específico que atopamos nas loitas obreiras protagonizadas por mulleres, e falan de tres características específicas. Por un lado, da rebeldía individual, por outro lado, do compromiso familiar, e por outro lado, da acción colectiva. E que esas tres patas nos sirven para entender diferencias en canto ás formas de organizarse colectivamente as mulleres. Eu penso que eses elementos tamén se atopan no movimento obreiro coruñés. Quería preguntarte máis concretamente. En primeiro lugar, en canto a rebeldía individual, é moi difícil poder falar de mulleres concretas, pero a pesar desa dificultade, recordas algún caso que te chamara a atención desas mulleres que foron tan valentes e tan rebeldes para a súa época? Nomes propios, difícil, además é un pouco terrible, pero realmente que eu recorde agora, así a bote pronto, nomes propios que me saíron son relacionadas con sindicatos potenciadas por homes. Sí. Claro, estou falando sobre todo das cigarreiras, que era o colectivo máis numeroso, non? Entón, por exemplo, claro, cando Severino Chacón monta a Unión Tabacalera, se afilian mayoritariamente, masivamente, entón consigue que unha muller que se chamaba Consuelo Rebuñal suba, creo que por primeira vez, a un mitin aquí en Coruña, non? Ou consigue, cando en ano 24 monta un tinglado increíble, compran accións de Tabacalera e sentan no Consello de Administración en Madrid a Úrsula Prieto. É dicir, aparecen nomes así, non? Moi destacados. E logo, bueno, estarían todas as que forman parte, pero son moi poucas, porque pensade que a maioría das organizacións sindicais na Coruña, ata o ano 36, falo sempre, están, aínda que sexan femeninas, presiden homes. E moitas veces homes, moitísimas veces, por non decir prácticamente a totalidade dos casos, homes que non son desa profesión. Por exemplo, Severino Chacón, que da Bosona, o gran líder sindical a nivel nacional, era canteiro. Pero iso facían por unha razón, pero non son os sindicatos femeninos, sino tamén os masculinos. Por qué? Porque a hora de ter un problema, para pagar unha multa, non sei que, tiñan, digamos, como máis excusa. Non, eu non sei nada, eu non son de outro... É dicir, utilizaban, porque pensaba que as multas caían cada 2 por 3, o sea, día sí, día tamén, non? Entón, en ese sentido, as mulleres se retraían moito. Entón, as atopamos formando parte das directivas dos, digamos, destes grupos que depositaban os centimitos, porque pensate que non hai ningún tipo de seguridade, non hai nada. É dicir, as mulleres, igual que os homes, traballaban hasta que morrían na fábrica, porque non hai nin vacacións, nin hai seguros, nin hai xubilacións, non hai nada, non? Eu recordo, na fábrica de tabacos había, xusto na entrada no hall, unha placa, que eu a primeira vez que quedei ali lendo, digo, madre mía, e era a conmemoración da entrega da medalla a mérito do traballo no ano 27, na ditadura, que decía Antonia Martínez Loriga, acórdome do nome, que traballara 75 anos na fábrica. 75 anos, estou falando de 29, a esperanza de vida debía andar como moito por 60 e pico, o sea, desde que nacen ata que morren, non? E noticias na prensa deste estilo. La operaria fulanita de tal, traballadora de taller de picadura al cuadrado, encontrouse mal, levaron ao hospital e ali faleceu. É dicir, morrían ali, porque ademais algunhas empresas grandes, caso de Tabacalera, o que facían era, cando as mulleres xa estaban, en fin, non digo para morrer, pero casi que perderan a vista, tal, as mandaban a talleres que se chamaban de tareas auxiliares. Entón, ali estaban en el desvenado, por exemplo, da folla de tabaco, e aí aguantaban, pois eso, ata que realmente morrían, non? Entón, son situacións complicadas, moi complicadas. Nomes propios, insisto, difícil. Digamos, como chamabas, reivindicación personal, o sea, iniciativa propia.
Bueno, recordades a tribuna de Pardo Bazán, ¿no? De Amparo, había mulleres que se destacaban, pero claro, era un problema, porque estaban señaladas e entón a garantía era fastidiada. O que si facía, eu creo que máis propio de mulleres era a protesta colectiva, non folgas. A folga para os colectivos, polo menos coruñeses, e iso que sabedes que o que dominaba, a ideoloxía que dominaba sindicalmente a Coruña era o narcosindicalismo, con diferencia, é dicir, copaba prácticamente todas as organizacións obreiras. Os socialistas lle costou moitísimo introducirse nese mundo, moitísimo, non? Entón, a pesar diso, a folga, a diferencia dos homes, a tiñan como un recurso, bueno, ultimísimo, tiña que ser xa unha cosa moi desesperada. En cambio, o que sí protagonizan é o motín, o clásico motín. O motín é un movimento, digamos, espontáneo que se produce como consecuencia dese quentando a situación, non? É dicir, cada vez está máis insostible, por exemplo, en tabacos ou en mixtos ou nas traballadoras do Porto, pois hai un motivo concreto que vai facendo que o descontento vaya sumando e chega un momento en que explota. Ese é o motín, non? Entón, neste sentido, hai moitos máis motíns que folgas nos sindicatos femeninos na Coruña, eran máis propio de mulleres, non? Entón o motín explota, non sei que, con protestas, tal, ás veces solucionan algo e moitas veces non solucionan nada. Eso pasa tamén coas folgas. Sí, que estás contando, non? Que as mulleres teñen un compromiso familiar, teñen que cuidar das súas familias. E que fan as dobles ou triples xornadas, non? Entón, en ese sentido, si os colectivos, aquí hai que diferenciar bastante entre os colectivos pequenos, digamos, non? Por exemplo, eu que sei, as traballadoras da agulla que eran pois as costureiras en un taller de modistas, non? Que son 4 ou 5, vale? Ou unha fábrica xa que ten un personal de 100, 200 ou 1000 de traballadores, non? Entón, a situación é bastante diferente. Entón, cigarreiras, por exemplo, por poñer o caso así máis chamativo, non tiñan unha xornada fixa, non entraban, tiñan casi como 2 horas para entrar e 2 horas para sair. Por que? Tamén as misteiras. Por que? Porque traballaban a hora feita, non traballan ata que se impón a xornada máxima de 8 horas no ano 19, traballan por traballo feito. Entón, así fan cigarros, así cobran, vale? Era o que decía Pardo Bazán en esa novela tan espectacular, decía, as cigarreiras, claro, teñen unha cosa estupenda que como na casa nunca saben o que cobran, se cobran máis ou se cobran menos, sempre poden entregar unha parte e quedar con outra parte. A la famosa tirita, e claro, e iso tamén daba esa idea de pedigrí das cigarreiras, que era como un pouco a florinata, a aristocracia do mundo salarial, do mundo sindical, non? Por que? Porque efectivamente, pero as de agora igual, tiñan eses complementos que iban a parte da nómina, co cal, pois quedaban esas isas. E esas isas para que os empleaban? Bueno, pois para o Zandi, pois para el mantón de Manila, ou as de agora, pois se compraban. E entón, na Coruña, digamos, a sociedade coruñesa, pois non digo que señalara co dedo, pero sí que se diferenciaban esas cigarreiras, porque vestían mellor, calzaban mellor, e estaba aí esa diferencia do salario. Cando se impón a xornada máxima, que é a gran folga que fixeron, e prácticamente a única folga no ano 19-20 por aí, entón consiguen, ter que traballar o horario fixo, pero consiguen eses complementos. La tirita vende aí, non? A tirita era unha tirita de papel donde a encargada de taller anotaba que facía de máis, non? Era un pre-sistema OB12, por exemplo, que funciona agora cas fábricas de conservas, non? Hai que facer un mínimo, por exemplo, limpeza de bonitos ou de atús, non? Cada traballadora ten que facer un mínimo. Por baixo dese mínimo se penaliza, pero por riba dese se gratifica, non? Entón, iso funcionaba tamén, pero, repito, nas fábricas grandes. Os talleres pequenos son os que pasan peor. Ou as que non están sindicadas, as que non consiguen chegar a formar unha organización sindical, esos o teñen peor, claro. É que, relacionado con isto, pois, tamén as mulleres, e o soldo das mulleres será visto máis ben como unha axuda para manter a familia que como un ingreso persoal. Resulta moi interesante,
pois ler no Orballo de Igualdade, como recordas, despois outros autores, Gerard Rey, por exemplo, resalta esa vinculación entre o traballo femenino e a posibilidade de desenvolvemento das loitas sindicais masculinas. Sí, eu estou absolutamente convencida. Eso teño falado con Gerard Rey e estamos absolutamente de acordo. É dicir, A Coruña non teño estadística, pero bueno, crédeme, é a cidade galega con diferencia que máis folgas. Hai unha crónica dun periodista que di: as folgas na Coruña é como a chuvia, todos os días. É dicir, moitísima complexidade e complicacións laboral. Por que tanta folga? Porque pensade que 4.000 mulleres sobre unha poboación de 40.000 é unha porcentaxe bestial de, é dicir, había moi poucas, por non decir prácticamente ninguna familia coruñesa que non tivese algún familiar na fábrica. Pensade que era un motivo para contratar novas cigarreiras ter relación familiar, e tabaqueros tamén, os homes que traballaban na fábrica, non? Entón, que existisen e que convivisen 3 generacións era do máis habitual, avoa, nai e filla. Entón, malo será que con ese salario, que non era malo, porque había tamén importantes diferencias con outros colectivos, pois durante esas folgas, durante esas numerosísimas folgas, polo menos comían algo. Entón, non digo que sexa a razón básica, pero que é un motivo que é para entender o porqué de tanta folga na Coruña, era porque había moita muller nesas familias que traballaban e que polo menos un salario entraba na casa. É que, falando tamén destas folgas, a min sempre me sorprende moitísimo cando se desenvolve a gran folga dos sindicatos do ramo da construcción, no 32, no 33, que unha das iniciativas para poder sobrevivir durante tantos meses que estiveron en folga fora enviar aos fillos das familias obreiras a outras casas fora de Coruña, de familias obreiras que collían eses fillos para darles de comer. Esa sensación de que había, eu estou convencida de que esa idea ocorréselle a unha muller. Como pensar primeiro en como soster a familia e a partir de aí poder construir esas protestas sindicais. Pero tamén, por exemplo, nos motíns de consumos. O papel que xogaron as mulleres neses motíns, non sei se nos poderías comentar algo. Sí, o motín é, pois eso, entra dentro desa liña de protesta intuitiva, de decir, bueno, no caso de motín de consumos, claro, sobre todo, pensade que hai momentos, sobre todo na Primeira Guerra, que España é neutral, entón sale de Coruña para o comercio internacional, pois todo, cebolas, e claro, entón quedan poucas existencias, suben de precio, entón as mulleres van ao mercado e cada vez poden mercar menos, non? Entón iso dá fame nas familias, entón cabreo de unha nai que entón estallan por aí. Pero ademais é que precisamente isto se xunta coa ruptura do comercio internacional, entón hai bastantes fábricas na Coruña que dependen de materiais que veñen de fora, desde o tabaco, todos os materiais que se elaboraban os mistos, todo viña de fora, entón as fábricas de mantelerías, de tecidos, ou as propias traballadoras de agulla, é dicir, as modistas, lle falta tela para... Entón, claro, todo sube, todo se encarece, entón, ese motín, esa protesta nos fielatos, cando isto era como moi habitual, participaban os homens tamén, evidentemente, pero a iniciativa moitas veces era delas. É que eso nos fala tamén da acción colectiva que realizaron as mulleres coruñesas. Hai que entender que o movemento obreiro tradicionalmente estivo dirixido por homes que replicaban un modelo patriarcal, entón o traballo femenino podía ser visto como unha ameaza, realmente... Sí, eso se nota moi ben no 1 de maio. Nos primeiros de maio, é que, non digo que lles proíban, ou casi que sí, participar, porque entendían que moitas veces as mulleres estaban quitando traballo aos homes, sobre todo, en este caso de Coruña, todo o que tiña que ver coas actividades relacionadas co porto, porque hai mulleres que descargan, hai mulleres que escabichan, hai mulleres que venden, hai mulleres revendedoras, hai mulleres que trasladan baúles e maletas dos barcos ás fondas, e aí se veía como unha competencia desleal, entón non as deixaban participar, ou impedían. En fin, hai maneiras, non? De decir que non vayan. É que, claro, cobraban menos salarios, eran peores condicións de traballo, o que comentabas eso das mulleres que levaban as maletas desde os barcos ata as fondas,
todos eses conflictos que había con homes que facían o mesmo traballo, o mellor menos físicamente que as mulleres incluso, e como querían impedir que as mulleres traballasen. Entón, sempre se considerou pois, eso, a maternidade, a crianza, os cuidados como as funcións básicas da condición femenina, e iso provocaba pois, esa distinción, non, entre o público e o privado. Nese contexto, sin embargo, sorprende coñecer a vitalidade de moitas das reivindicacións femeninas e, sobre todo, algunhas das estrategias que siguen, que son tremendamente violentas, que non se identificarían, non, con eses valores femeninos dos cuidados, da dozura, exactamente. Entón, a mí me gustaría que o mellor non coñecen, pois, todos os que estamos aquí non coñecen ben, eses motíns protagonizados polas mulleres na fábrica de tabacos. O motín de 1857, é o máis coñecido porque temos a sorte de unha crónica longa, bastante pormenorizada, que se publica en Pontevedra. Curioso, porque de periódicos de Coruña non temos nada. Non é o único acto, pero eran máis habituais as protestas dentro da fábrica. Por que protestaban? Protestaban por tres razóns básicas, ou por dúas, sobre todo. Unha, contra os inspectores de labores. A ver, as mulleres, falo das cigarreiras que traballaban a man, vale? Dicir, prácticamente sin máquinas, e que facían, sobre todo, cigarro puro. Vale? Entón, para elaborar o cigarro puro hai que ter unha folla de tabaco que é como unha especie de folla de acelga, para que non sei, pois non a coñecedes, ten moita avena, ten unha avena que hai que quitar. Iso que facían esas mulleres vellas no taller de desvenado, é dicir, simplemente non tiñan ni que mirar cos dedos, estaban tan acostumados que quitaban a avena, deixaban a folla e tal, vale. Entón, elas traballaban alrededor dunha mesa grande que se chamaban ranchos. Vale, aí hai unha maestra de taller, alrededor se sentaban 8 ou 12 mulleres e polo taller paseaba un inspector de labores. Ese inspector de labores, de cando en vez, collía un cigarro, vale, e facía así, plac, partía. Porque é moi importante para que o cigarro tire, que a tripa, o que se chama tripa, teña unha textura para que non se atasque, non se apague, en fin, destas historias, non? Entón facía, non lle gustaba, e entón metían os cigarros en unhas caixas, non? Todo eso, non servía. Claro, isto, se o inspector é un chinche, o que ten fila, pero isto nas actuais, as actuais, cando fixemos esa publicación para mí deliciosa de falar con 10 cigarreiras das que pecharon a fábrica destas últimas que traballaron ali, recordaban al tal Don Ramón. Don Ramón era odiado e era un inspector de labores que non facía exactamente igual, pero que enfilaba unha ou decía outra, porque lle dije non sei que, e ya me puso. O sea, isto funcionaba así, non? Antes e agora, vale. Entón, eso por un lado, os inspectores de labores. E por outro lado, era todo o problema relacionado coa calidade do tabaco que lle daban. Porque claro, o cigarro leva despois unha capa por fora, que se non ten calidade a folla que lle facilita, claro, o tabaco sale mal, non? Entón, esos son os motivos básicos de protesta. Entón, protestas contra inspectores de labores ou por falta de tabaco contra o director da fábrica, internos se registran bastantes, non? Pero o que se coñece como gran exemplo para os libros de texto, exemplo de acción ludista, isto era tirar as máquinas, non? Porque as máquinas se entenden, cando se empezan a introducir, que as máquinas son competidoras desleales das traballadoras, porque as máquinas funcionan, ti lle botas enerxía e funciona, non? A traballadora terá que descansar e comer, a máquina non. Entón, hai ese movimento de reacción que inicia históricamente un tal Ned Lut, e dai ven o nome de ludismo, non? Entón, aquí tamén, na Coruña, en 1857, se introducen unhas máquinas para picar o tabaco. O que facían esas mulleres vellas, que era limpar, quitar a avena e picar para facer a tripa do tabaco, introducen unhas máquinas novas, non? Entón, que pasa? Que as cigarreiras non están acostumadas, porque, claro, elas funcionaban como máquinas, é dicir, teñan absolutamente mecanizado o traballo, collían, enrollaban, tal, pegaban, estiraban os extremos, colocaban, facían isto, non? Ora, con esta máquina nova, como di o crónico do periódico, non están acostumadas, perden tempo e gañan menos, porque, claro, fan menos cigarros. Entón, toda esta situación, e di o cronista,
e o descontentas que están con el director de la fábrica, alporizounas aquelas 4.000 mulleres, entón, é dicir, eso que vos dicía antes, se vai quentando a situación, non? Chega un momento en que ferve e desborda a olla. Entón, pois imaginade nos arredores da Valloza, esas 3.000 e pico de mulleres, alporizadas, cabreadas, suben o tellado, empezan a tirar as máquinas, porque pensade que a Valloza chegaba ao mar. Ahora todo é recheo, pero chegaban os barcos ali, non? O lateral da Valloza, se mirades a fronte, o lateral, aí chegaba ao mar. De feito, hai fotos xa do século XX que todo, onde está ahora a praza da Valloza, e están as lanchas varadas, eso era un areal, non? Entón, tiran as máquinas, tiran todo pola fiestra, os libros de contas, non sei que, e non tiraron o director porque fora rapidamente a pedir auxilio a garda urbana para que viñeron os gardas, entón as de Garrera suben ao teñado da fábrica, empezan a tirar as tellas, destellan a fábrica. Bueno, isto dá lugar a un expediente que se conserva no Arquivo do Reino, así de gordo, porque logo, claro, chaman a declarar as 200 e pico de mulleres, non? Entón é un exemplo precioso, perfecto de movimento ludista, non? Que conseguiron? Bueno, pois o director da fábrica tomou medidas, houbo que repoñer máquinas, en fin, pagaron a destrucción que fixeron, e bueno, todos tomaron, digamos, nota da situación, tanto o director como a Garrera. É un movimento, e logo, bueno, houve moitos máis, sí. Pero xa, digamos, non traducen fora, quedan dentro, a protesta queda dentro da fábrica. Pero eso, incluso xa no século XX, por exemplo, cando estaban negociando, xa falo de agora, da transición incluso, da democracia, perdón, pois cando querían protestar porque pues eso, un aumento de salario, por la xornada, porque unhas a querían partida, outras a querían continuada, bueno, problemas deste estilo, e ás veces non lle deixaban cambiar con compañeros, protestas así, en fin, internas de colectivos normales, pois facían protestas, bueno, pacíficas, non? Por exemplo, que se me contaba. Entón nos pusimos todas unhas corbatas negras e unhos zapatos así, e íbamos para a fábrica, o sea, sistemas de protesta que non traducían fora da fábrica, non saían. Que esas primeiras manifestacións vinculadas ao ludismo poden ser tamén vistas como os inicios da Organización Obreira das Mulleres coruñesas, que foi bastante máis complexa que no caso dos homes, primeiro porque tiñan que atender as cargas familiares, contaban tamén con as condicións laborais peores. Ademais, elas soían participar en formas de economía informal que poden dificultar moito a organización sindical, pois o servizo doméstico, por exemplo, o caso máis evidente. Pero esas dificultades non impediron a existencia de sindicatos nas que había un importante peso femenino e incluso o desenvolvemento de diferentes correntes dentro deste inicio do feminismo. Hai moitísimas cuestións que estaría moi ben poder preguntarche, pero hai que acotalas un poquinho tamén polo tempo. Primeiro, a mí me gustaría que nos deras a tua opinión sobre a importancia que tiveron as sociedades asistenciais, esas sociedades de socorros mutuos, para facilitar... Esas existen desde as últimas décadas do XIX, empezan a aparecer, non? Porque estaban prohibidos os sindicatos, pensade que hasta 1887 non hai a primeira lei que permite formar asociacións, non? Entón, antes de eso, tendo en conta eso que vos decía, que non tiña ningún tipo de seguridade de nada, non se podían retirar, que se marchaban da fábrica deixaban de cobrar e puntos, entón fan esa especie de pequenos petos, non? Pero van depositando cada semana nos centimitos para un enterro, para... Sabe que hai abusos tales que se estás enfermo, tens que pagar. Non deixas de cobrar, pagas, porque entendes que o empresario perde, non? Entón, abusos deste estilo, pois trataban de compaginalo con este, de poñer un parche, unha tirita, con este tipo de asociacións. Entón, xurden primeiramente, claro, nas fábricas grandes, as primeiras que xurden son na fábrica de tabacos, non? Primeiro son as porteras, porque hai categorías, la portera, la jefetal, la operaria e la aprendiza. Entón, as porteiras, que son as que máis cobran, son as que primeiro se organizan. Logo van dando entrada a outras categorías, non?
son de alguna maneira un precedente do sindicato, pero non teñen nada que ver, decir, hai un corte aí total entre os objetivos, fundamentalmente. Entón, pero bueno, sí, aparecen asociacións de porteras, de trabajadoras, tal. Os sindicatos femeninos aquí na Coruña non nacen ata 1916, eu creo que podemos considerar a primeira que é a Unión Tabacalera. Pero as mulleres, a mí me consta que varias cigarreiras estaban tratando desde tempo atrás montar un sindicato e que se dirixira ao que era en aquel momento o líder máis carismático do anarcosindicalismo na Coruña, que era Juan No. E, según unha crónica moi posterior, non sei ata que punto será verdad, Juan No dixolles, mujeres, que complexiza. E de falar con Severino Chacón, que é máis paciente que a min. Foron falar con Severino Chacón e aí encontraron a persoa que as entendeu de alguna maneira, non sei hasta que punto, digamos, conseguiu de inmediatamente ter ese feeling con elas e realmente, bueno, foi o que realmente as organizou aquí nas 11 fábricas que funcionaban en aquel momento na península, porque o régimen de Canarias iba aparte e que con quen consiguen realmente beneficios extraordinarios. Increíble. O que comentabas... A partir de aí, a partir de 16, xa se montan moitísimas. Hombre, hai algunhas anteriores, pero que duraron moi pouco. Por exemplo, recordo unha asociación de aguadores e aguadoras de 1905, por aí, ¿no? Pero duran casi nada, o sea, duran moi pouco tempo. En cambio, esta Unión Tabacalera dura ata o 36, e vai aumentando, e vai conseguindo máis cousas, ¿no? Algunhas xa son un pouco anteriores. Da fraternidade consiguen un tempo funcionar, que son as traballadoras modistas. As modistas estaban super explotadas, tremendo, porque máis pensade o tipo de vestiditos que se facían a principios de século, todas cheas de puntillas, de encaixes, de vainicas, de calados, non sei que, e veña ali coa agulla. Non había luz eléctrica, a maioría dos talleres, o sea que era realmente as modistas eran das máis esclavizadas, eu creo que se pode utilizar esta palabra, e sobre todo eso, como as explotaban en determinados momentos, por exemplo, ahora na Semana Santa, en Pascua, que había que estrenar, e claro, son aqueles vestidos que non son os nosos de agora, non? E iso leva horas e horas e horas de traballo, estaban moi explotadas. Logo, por exemplo, tamén as do Porto, hai un momento que protagoniza unha folga moi importante cando lle cambian, un pouco paralelo coas máquinas na Tabacalera, cando lle queren cambiar o sistema de cómputo para os impostos. Eles estaban acostumados a facer por a ollo as patelas de peixe e agora queren pesalas con básculas. Juntan unha tangana tremenda. Consiguen que quiten as básculas, sí, efectivamente, consiguen. Sí, pero isto tamén é eso que digo, é dicir, unha folga que organizala, que planificala, tal. Isto é un motín, son motíns de protesta, de situacións que estallan porque non se aguanta máis, non? Ti pensas que houve sindicatos, que podríamos denominar femeninos na Coruña, porque hai un caso en Ferrol, la Unión Femenina, que era unha xunta directiva formada únicamente por mulleres, das estibadoras, das mulleres que traballaban no porto. E, sin embargo, na Coruña pasaba algo que non era exactamente o mesmo. Incluso sindicatos como el Progreso Femenino, a súa xunta directiva estaba formada maioritariamente por homens. Sí, como moito vocais, estaban de vocais as mulleres. Entón, cal era a participación que esas mulleres empezaron a ter nos primeiros sindicatos? Limitábanse a participar nun plano de inferioridade respecto aos homes ou depende un pouco do tipo de actividades? Podemos atopar algúns sindicatos onde as mulleres realmente eran as que podían tomar decisións? Difícil porque nos falta moitísima documentación, moitísima. Entón, eu penso que estarían nas xuntas directivas que plantearían as súas reivindicacións, pero que tomasen iniciativas propias sin contar cos homes, resulta difícil pensalo. Pero nos falta documentación. É que esta cuestión tamén vinculase un pouco con outra, máis relacionada con se o desenvolvemento do movemento obreiro foi algo que favoreceu ou ben que dificultou o desenvolvemento dun feminismo obreirista. No sentido de que resulta bastante interesante, non? Comprobar que créanse sindicatos no ámbito anarquista, especialmente en Cataluña, en épocas moi tempranas,
nas que as mulleres xogan un papel esencial, pois é o caso eso, da sección varia de traballadoras anarcosindicalistas de Sabadell, que foi creada en 1884. Pero a partir dese momento empezan a dispersarse por toda a península e incluso tamén a outros ámbitos. Pero sempre, ou por menos eu teño a impresión de que as loitas feministas sempre están nun lugar secundario, que é moito máis importante a conciencia de clase que a conciencia de xénero. En esta situación, que papel xogaron as mulleres? Que poderon chegar a facer? Non únicamente para defender os seus intereses como traballadoras, como membros da clase obreira, senón tamén como mulleres. Ou temos noticia, porque eso, claro, as fontes que non temos, de que esas mulleres se organizaran como mulleres para defender os... Me atrevería a decir que sí. No, eu creo que basicamente, por lo menos ata o ano 36, ese concepto, digamos, de loita por ser muller non existe. A ver, claro, podemos entender un sentido máis amplio, porque somos mulleres cobramos menos, porque somos mulleres traballamos máis, vale, en ese sentido, sí, porque, pero eu creo que o objetivo non era, digamos, a defensa de ser muller fronte ou, non sei, paralelo aos homens, sino reivindicar un traballo meu, con independencia de se son homens ou muller. Non o vexo, me gustaría defender esa... Non teño datos. Tampouco teño claro, pero, por exemplo, nos testemunhos destas cigarreiras que nese libro falan desa injustiza que elas perciben cando se les obriga a pasar 2 anos en casa. Si quedan embarazadas... Si que perden o traballo. É dicir, os homens non. Claro, pero estas son xa do século XX. Sí, xa estamos. Claro. Recordo falar con estas que vos comentaba das entrevistas últimas, decían, es que tienen que firmar un contrato, en que decía que si me casaba, me echaban. Pero a los hombres no. Pero eso conseguiron. Esa protesta fixeron e a conseguiron. Pero, claro, falo de agora, falo de hai poucos anos, non? No século XIX non lles poñían estas condicións, curioso, non as tiñan, de feito, estaban casadas, viudas de todo tipo, non? Entraban na fábrica como aprendizas con 9 anos, 8 anos, e xa aprendían e quedaban ata que morrían, non? Non existía. Entón, como mulleres, eu creo que é un concepto, é dicir, este concepto feminista, digamos, de loita por muller, moi tardío. Sí, eu creo que sí. A pesar de que moitas das organizacións sindicais de aquí da Coruña están dentro da órbita da Federación Local Obreira, da anarcosindicalista, non? Pero dirixidas por homes. Claro. E entón os homes, bueno, neste mundo tamén hai que entenderlo, defendían primeiramente o seu, non? Vale. É que tamén na solidaridade aí é que en moitas ocasións centrámonos na análise de organización do conflito máis violento como forma de avanzar do movimento obreiro, poñendo nun plano nun plano un pouco máis secundario pois a solidaridade cotidiana, os coidados, o apoio mutuo, e o mellor por aí sí que podemos tirar un pouco máis da presenza das mulleres. Pensas que eses valores de solidaridade, de cuidado, que se atopan no pasado das mulleres obreras coruñesas, así que nos poden permitir abrir un fío da importancia das mulleres, o que é un pouco que falábamos antes, de como nas folgas se podían dar esas folgas de homes, porque as mulleres estaban detrás, como cando se organiza unha gran folga de moitos meses, vamos a pensar que foron mulleres que se lles ocurriu, e como comen os nosos nenos, non? Como facemos para alimentar as nosas nenas, que podemos pensar? Podemos, coa dificultade sempre das fontes que non van a estar presentes, pero xa facendo un pouquiño máis de malabarismos mentais, case, podemos pensar que eran mulleres as que estaban pensando detrás e que nos daban un exemplo de como se pode construir a loita obreira. Que pensas? Xa estamos entrando en cousas onde os historiadores o mellor... Claro, que dependendo un pouco da afiliación ideolóxica dos sindicatos, non? Sabemos que o mundo da CNT, Federación Local Obreira aquí na Coruña, era máis propensa a declarar unha folga, non? A un taller, a un empresario, tal. No caso da Coruña, a
digamos, o colectivo mayoritario, que eran cigarreras ou misteiras, non estaban en esa órbita, estaban na órbita independente, pero lideradas por Chacón, que era socialista, ainda que nunca, hasta que inicia a guerra, non se introduce na UGT, pero tampouco estaba no mundo contrario. Entón, tamén hai que diferenciar, que sei, por exemplo, as traballadoras do Porto, que están afiliadas a ese mundo, incluso antes do 16, por tempos moi breves, a Federación Local Obrera, esas sí que protestan e fan unha folga, vale? Unha folga hasta conseguir algo, non? Outras do mundo máis socialista, pois o pensan máis, ou máis reacias, no? E ata que non dispoñen dunha caixa de un fondo de recursos non se atreven a montar a folga. Aí hai unha diferencia importante a nivel incluso xeral, no? Entón, aí sí que hai diferencias, por iso hai moitas menos folgas na tendencia, digamos, socialista, vale, que na tendencia narcosindicalista. Isto está claro, non? A duración das folgas, a maioría das folgas que duraron moito na Coruña están vinculadas ao anarquismo, vale? Pero claro, que hai moito familiar deses anarquistas que traballan con moitos problemas, porque na prensa sí que se nota, e bueno, e logo onde se nota moito, e aí se pode sacar moitísimos datos, nos mítins que eran con réplica, eran uns mítins de controversia, eran uns mítins moi interesantes. Agora, a idea dun mítin, uns señores que falan e punto, no? Como moito unha pregunta permiten. Non, aqueles eran mítins de controversia que podían durar varios días. Entón, o enfrontamento, por exemplo, cando pasa por aquí, por Coruña, varias veces Pablo Iglesias cos anarquistas son tremendos, e aí podes tirar tamén datos, a ver, lendo entre líneas, lendo en segundo plano. As mulleres aí non parecen. Que estaban, sí, que estaban, evidentemente que sí, pero estaban un pouco de ointes, non de protagonistas. Entón, eu creo que o primeiro líder que anima as mulleres a sair a palestra e falar en mítins multitudinarios, en teatros aquí na Coruña, foi Chacón. Chacón foi o que as anima, aparte de mellorar todas as condicións de vida que conseguiron as cigarreras a nivel nacional, non? Entón, aí sí que temos algúns nomes, o que vos decía, a Consuelo Rabuñal, que chega a ser dirixente a nivel nacional, la Úrsula Prieto, algúns nomes que aparecen aí porque as cita o periodista. Dicir, se un periodista cita un nome de muller, é que fixo algo importante, ou senón non as citan. Son, bueno, como comentabas, eran as mulleres e xa como estamos avanzando, xa case nos aproximamos ás 12, como última pregunta, probablemente máis importante, que pensas que podemos aprender as súas fillas, as súas netas, as bisnetas destas mulleres, que lección nos deron para usarla agora e para usarla para o futuro? Hombre, as situacións por fortuna cambiaron, pero, en fin, non sei, como mulleres, pois eu creo que nunca debemos esquecer que somos mulleres, que temos un papel concreto na sociedade, pero que non temos nin que estar ao servicio de, nin tampouco poñernos por riba de, non? En plano de igualdade, eso para mí o que sería o ideal, dicir que o xénero, o sexo nos dá igual, debería darnos igual, non sei como decirlo, non? Entón, a hora das reivindicacións, pois o que é injusto, pois hai que protestar contra a injusticia, sexa en menor salario, sexa en peor traballo, sexa en condicións, sexa a hora de contratarnos, porque eu recordo ir pedir traballo para quen é, para home ou para muller. Isto recordo eu xa na miña vida laboral, non? Entón, ese tipo de cuestións. Que nos poden enseñar as mulleres de antes, ou as de agora, ou as que me enseñaron a mí as cigarreiras estas últimas, que son xa contemporáneas miñas? Pois que iso tiñan moi claro. O sea, esta loita por igualdade salarial, laboral e en condicións, iso tiñan moi claro. E as protestas que las fixeron iban todas por aí. Creo que por aí, non sei. Pois moitas grazas. Aí para dar un pequeno tempo, uns 15 minutos para as vosas preguntas, para as vosas intervencións, pois deixámoslo aquí, dándote moitísimas grazas por os que nos comentaches. Tantos datos. E sobre todo, animándonos a ler todas as cousas que ten publicadas Ana, que son moi interesantes e que abren sempre camiños de debate. Non sei se queredes intervir, alguna proposta, alguna intervención, pregunta, cousas na que irades afondar.
A Coruña é femenina, a Coruña desde o nome, porque é no sentido de que é unha cidade con unhas diferencias a nivel de Galicia brutales no número de mulleres que traballaban. Isto non, é dicir, facemos a relación, o número simplemente de mulleres que traballaban na Coruña, fora do fogar, claro, no fogar traballaban todas, fora do fogar, e é increíble, o sea, ni Santiago, ni Lugo, ni Ferrol, claro que no, todo era masculino, é dicir, hai unhas diferencias tremendas, a cantidad de sindicatos femeninos e de mulleres que traballaban fora da casa na Coruña é alucinante e comparativamente con outras cidades galegas é outra galaxia. Entón, tamén ese feito de ser tantas, eu creo que tamén as animaba a protestar e eso sí, o que teñen unha solidaridade entre os sindicatos femeninos é increíble. Eso sí, cando un sindicato femenino está en folga ou ten problemas, axudan todas, eso sí, e iso é unha cosa que tiñan a gala, o sea, que estaban moi satisfeitas, estaban e siguen estando, porque estas cigarreiras últimas, eu sempre les preguntaba a todas, a ver, destacan unha característica así como cigarreira, ai, son solidarias, decía, ai, son solidarias, eso sí, había calquera problema e viña la maestra Rosita, porque encargaban a unha que pero non, decía, pero non solo outra fábrica ou tal, no, incluso, decía, a nivel nacional, cando foron, por exemplo, recordaban das nenas de Alcácer, non sei se recordadas aquel caso tremendo, bueno, tamén, xuntamos dinheiro e mandamos, sí, e además, e non preguntábamos despois se se invertía, confiábamos en que o fixeran ben, pero tamén, se unha compañeira, a maestra Rosita se nos sabía todo, decir, a maestra Rosita, e se sabemos que unha compañera pasaba alguna temporada con dificultades, fulanita, hai que dar, e dábamos todas, Sí, isto era unha cosa que tiña moi a gala. E que na prensa, cando aparecían as achegas que se iban facendo, as relacións, non? Cando iban fora, en outros lugares do Estado, aí estaban vamos, unha maneira de entender a solidaridade. E a máis o tiñan a gala e o recollían as cigarreiras chegaron a ter unha publicación que chamaba Unión Tabacalera, unha revista que durou anos, e aí tamén facían a relación das pequenas contribucións que se facían para colectivos que tiñan problemas, houve fábricas en Cádiz, por exemplo, tiveron uns problemas tremendos, en Madrid tamén, e entón iso sí, o tiñan como moi a gala, é dicir, somos moi solidarias como mulleres, en ese sentido, mellor é un feminismo aí un pouco solapado, pero sí, tamén está por aí. Dime. Non, se sei que un pouco do tema das cigarreiras, se pode ser, e eu teño unha dúbida, porque descubrí este ano, lendo un pouco sobre mulleres no mundo sindical, que era no 1919 se fundou aquí na Coruña un sindicato que se chama Enerxía Social, e o nome me fascinou, que eran as mandadeiras, bueno, se nos podías contar así. As de mandadeiras eran as que levaban, basicamente, as cargas de barcos, as pensións, e das pensións os barcos, non? E aí teñen tamén unha competencia desleal cos homens, non? E chegan a poñerse fortes e consiguen algunha ventaxa do Concello que lles autoriza, vale, a que sexan elas. Pero eu coñezo, iso pasa durante pouco tempo, e despois xa perden a cuestión e xa pasan os homens a... Claro, que intentei buscar info, moi pouca cosa, moi pouca. Hai unhas fotos espectaculares que seguramente que coñecedes, que se ven dúas mulleres así con panos e faldas, bueno, de época, non? Levando uns baús tremendos, non? Tremendos, que é as fotos das demandadeiras máis coñecidas, pero logo os homens as tapan e consiguen eles ser eles quen se encargue dese traslado, sí. Non é máis. Home, en algún momento pode aparecer, eu recordo, por exemplo, a alegría que levei con Carlos Pereira cando nos dixeron, oi, acaba de aparecer un fondo que permite estudiar toda cousa de germinal.
Pois todo un fondo que se quedara sin trasladar do goberno civil onde estaban os fondos ao Arquivo do Reino, e aí podemos traballar sobre e coñecer esa asociación impresionante que foi germinal aquí na Coruña. É dicir, en algún momento mellor aparece algo, porque ainda que pensedes que, bueno, todo non está en internet, evidentemente, pero tampouco está todo nos arquivos clasificado, é dicir, os arquiveiros ainda sacan fondos, entón, igual hai un momento e temos sorte e aparece algo. De momento, das demandadeiras pouco temos e salvo esa foto e 3 datos, nada máis, que eu coñezo. No Valle da Igualdade falas... Sí, algo dos conflitos, algo hai, sí. Na prensa aparecen algúns deses conflitos. Sí, conflitos, sí, aparece, claro, na prensa que aparece normalmente cando hai un conflito, ou cando hai unha acción, e esas accións normalmente son mitis que están relacionadas con conflitos. Claro, o resto da vida, digamos, habitual de reunións dos sindicatos, eso non sei, a prensa non hai. A non ser que houvese unha prensa, pero que non se, se houve, non se conserva. Mais unha curiosidade máis que teñades por aí, dime. Por se nos podes falar un poquinho sobre as misteiras. As misteiras, ai, pobriñas, son como así, como as irmáns pobres das cigarreiras, eu as vexo así, non? Bueno, houve bastantes fábricas, bueno, bastantes, como 4 ou 5, creo recordar, fábricas de mistos aquí na Coruña. A que máis tempo durou foi a que estaba instalada onde está agora a escultura das misteiras. Dedos conta aquí en... como se chama? En Castiñeiras, o edificio dos xulgados. Vale, pois aí hai unha placiña e hai unha escultura femenina que é unha misteira, así como as cigarreiras tiñan a palloza, estas teñen ali, porque a fábrica de Zaragoeta, que é a que funcionou durante máis tempo, estaba instalada aí. Era unha fábrica relativamente pequena, pero bueno, chegou a ter 300 traballadoras, non? Entón, as cigarreiras, as misteiras falo eso antes da guerra, sempre antes da guerra, non? Os anos 20, fundamentalmente, sufriron moitísimo polo que vos decía antes, sobre todo co problema da Primeira Guerra Mundial. Entón, todos os materiais cos que se fabricaban os mistos viñan de fora. Entón, faltaba materia prima. Negocian, bueno, pois en lugar de traballar 8 días, pois traballamos 6, despois traballamos 5, despois facemos turnos, despois... E un dos únicos, bueno, por lo menos que eu coñeza, de acoso laboral está justamente no mundo das misteiras. Hai un problema gordo con un inspector de labores, era de caixas de mistos que sí, que chegou a ser coñecido. Entón, pasaron moi mal, pasaron francamente mal por eso, porque non tiñan materia. E ás veces era tan malo o material que tiñan que, claro, despois os usuarios, cando iban ao estanco a comprar os mistos, protestaban, porque aquilo, en vez de prender, explotaba. O sea, unha cosa tremenda, non? Sí. Pero, bueno, despois das cigarreiras, como colectivo, foi o que conseguiu ter, digamos, como máis mulleres traballando baixo a mesma fábrica. Chegaron a ter casi 300. Logo pechou a fábrica e todo se foi. E asociabanse de alguma maneira con as cigarreiras ou era máis independiente? No, eran completamente independentes. Eso sí, como viron que Chacón tiña éxito coas misteiras, tamén se dirixiron, coas cigarreiras, tamén se dirixiron a él e él tamén fundou sindicato nas misteiras, sí, tamén. Lo que pasa que logo durou pouco porque a competencia, digamos, da Federación Local conseguiu fundar outra asociación. As de Chacón eran la Lucha e la Aurora, e despois a Federación Local organiza el apoio mutuo e el Monte Pío Libre de Cigarreiras, de misteiras, se chamaba. Entón, bueno, era competencia entre as dúas, matou. Aí sí que aí creo que aí todas as mulleres todas as xuntas directivas son femeninas, creo recordar. Pero bueno, había un tal Ramón Lea que tamén as mangoneaba. Sí. Claro, porque, a ver, non hai ninguna fábrica exclusivamente de mulleres, de traballadoras, sempre hai homes. Os homes son os cargos medios e superiores, claro, están dirixidos por homes. Entón, aí controlan. Incluso os directivos das fábricas, cando fan, por exemplo, esos fondos de apoio mutuo,
están moi controladores, controlan, non sei se recorda esa película Germinal, cando os patróns queren controlar eses fondos, a ver que se fai, non sei se que se utilicen para ir contra o patrón, entón aí, claro, os homes controlan, sí, é así.